A Federación Galega de Natación reforza a súa aposta polo waterpolo e a artística. O seu presidente reclama máis implicación dos clubs para impulsar estas disciplinas. A natación galega vén de dar un salto de calidade nos últimos anos. Con Juan Carlos Brión ao fronte da Federación Autonómica estanse a reforzar todas as disciplinas, aínda que os resultados que máis están a destacar polo momento son nesta modalidade. O ribeirense sinala que no waterpolo incrementáronse as tecnificacións nun 50%. Con respecto ao que estábamos facendo, eu que lle dicía aos clubs nas reunións que teño con eles é que non só depende da federación o progreso dos rapaces, senón depende moito máis dos clubs, do traballo dos clubs diario. Nós o que facemos é coller os millores nadadores, os millores waterpolistas e cada mes ou cada mes e medio facer concentracións con eles para que a motivación deles crezca e o nivel tamén crezca, no? O nivel deportivo deles. Pero claro, a responsabilidade do crecimento vai a ser en gran parte dos clubs e outro tanto pasa con a artística. Nesta modalidade, de feito, hai unha nadadora que deixa Galicia para ir a un centro de referencia nacional. Car de Sant Cugat, porque en artística é un deporte que para facer as coreografías e para facer todo isto que as maravillas que fan elas, combos e todo o demais, teñen que estar en grupo, entonces teñen que entrenar. A selección española está concentrada todo o ano no Car de Sant Cugat. Este ano aceptaronnos a beca de Daniela Suárez, que o ano pasado foi campeona de Europa e terceira no Mundial. Este ano levana para o Car de Sant Cugat, que é o referente que temos aquí en Galicia. Destaca que se está a realizar unha gran labor na natación artística, encabezada cunha adestradora de nivel internacional, aínda que Brión apunta que para a Federación é relativamente novo. Levamos traballando en este deporte, levamos traballando 4 anos, 5 anos no centro, pero cada día estamos sacando millores resultados. Aínda que sinala que o groso desta disciplina concéntrase tamén nos clubs. Nós temos moi poucas plazas, temos plazas moi limitadas no centro de tecnificación. É un problema que vemos que, claro, cando teñen que facer un dúo, imaginádevos que nós no centro temos nadadores do Náutico de Vigo, de Ourense, de Pontevedra ou de Coruña. Pero claro, logo aí, elas entrenan toda a semana no centro, pero logo vanse a competir cos seus clubs. Pero ao millor non, van a ter que facer a coreografía con outras rapazas que non estuveron entrenando prácticamente nada. Entón, ese é un problema que estamos tendo. Por eso a Federación Española concentra as que van a representar a España, concentras durante todo o ano, independientemente do club que sea, concentras todo o ano no Car de Sant Cugat. Medios dos que non dispón a Federación Galega de Natación, que ten na actualidade 8 nadadoras becadas no Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra. Cada unha é de un club distinto. Entonces, aí vémonos no handicap que, claro, cando teñen que facer unha figura, dúas, ou un combo, que son 8, van aos seus clubs e compiten cas rapazas que teñen que competir. Esta rapaza está destacando moito porque competía en solo. Entonces, claro, cando faz ti unha coreografía ti sola, pois a Federación Española ve que ti tes unhas cualidades que deberás de estar en un centro como o Car de Sant Cugat, porque aí está o top. Brión afirma que a Federación Galega de Natación está a traballar no futuro crecemento da disciplina. Podemos salir ao Campeonato de España, sí, ao Campeonato de España por comunidades autónomas podemos salir, que salimos este ano, que o celebramos en Coruña e que foi un gran éxito para nós, que tamén quedamos de cuartos, non? É un resultado magnífico. Pero claro, logo, a hora de competir, durante o ano, cada unha vai co seu club. Ese é un problema que temos, pero sí que estamos incidindo, como igual que en waterpolo, que o traballo ten que ser dende os clubs e os millores que nos veñan ao CGTD para dar un paso, porque nós o que queremos é dar un paso máis para que os rapaces sigan avanzando